De vamos a contar mentiras, tralará, porque aquí vamos de mentira en mentira hasta mentira final, a ver hasta dónde somos capaces de enganar os galegos y as galegas. Para empezar, no se puede decir que esto sea unos programas acordados entre los asientes sociales e a consellería. No es cierto. Falta un sindicato dos máis representativos do noso país, a CIGA, que non foi convocado a esa negociación. A vostede fai moita gracia porque evidentemente xa lles fixo moita gracia a ILP que presentaron aquí con medidas para xerar emprego, porque vostedes o único que se lles ocurre é repartir subvencións e cartos entre os amigos, e o que menos lle preocupa realmente a creación de emprego é a súa propaganda que levan anos impoñendo, e que evidentemente o resultado temos no gran desemprego que temos no noso país, na emigración e no despoboamento do noso país. Esa é a súa política, e vostede minte cando di que é un acordo cos asientes sociais. Minte. Unha ILP que se presentaron con 31.000 sinaturas, que foi defendida polo secretario xeral da CIGA no mes de xuño neste Parlamento, e que contou con todos os apoios, con todo o apoio de todos os grupos da Cámara, todos agás o PP. O Partido Popular, a través do seu voceiro Pedro Arias, anunciou que non apoyaría a ILP porque non existía un diagnóstico previo e que o non analizar as causas históricas da actual crise económica non se podían atopar as saídas. Eu, a verdade, tampouco mirei nestes programas un análisis profundo do inicio da crise e por que estamos nesta situación. De todas formas, ese análisis se pode resumir moi brevemente. A esta situación se chega porque o goberno do Partido Popular durante casi toda a democracia no noso país acabou co emprego en Galicia e acabou co futuro dos galegos e das galegas. Esa é a súa responsabilidade. Unha ILP presentada pola CIGA na que se facían constar propostas concretas para a creación de emprego en materias como política industrial, financiera fiscal, I+D, infraestructuras, medidas no ámbito laboral ou dos servicios públicos, facendo fincapé na necesidade de incrementar o investimento público, crear empresas de capital público en sectores estratégicos, dar un especial apoio ao sector primario, facer unha política fiscal realmente progresiva, que as rendas do capital coticen como as do traballo, perseguindo a enorme fraude fiscal, a creación dunha banca pública galega que dé apoio ao noso tecido productivo, ou políticas reais de reparto de traballo que garantan salarios dignos. Evidentemente, vostedes votaron en contra porque ninguna destas medidas son as que vostedes interesan. Nos acaba de presentar aquí dous programas de precarización do mercado laboral, de salarios ridículos de fame, de traballadores que van a ser pobres traballando, e esa é a súa política de creación de emprego. É difícil de entender que o PP rexeite temuidamente calquera proposta ou medida para reactivar o emprego, ou mesmo para clarificar en que sectores económicos e baixo que modelo productivo queremos caminar cara ao futuro. Insiste o PP na súa política de reparto de subvencións a contratación e emprendemento, inda que este máis que demostrado que non cumpren a súa función e non sirven para xerar emprego e menos emprego de calidade. Dedicaránse ao plan máis de 2.800 millóns procedentes de fondos estructurais e no ano 2000, no período 2014-2015 un total de 1.887. Que lle pasou, consellera, no 2014? Se estamos no 2015 e nos ven con un plan que era para 2014, parece que vai un pouco lenta. Un plan que fomenta os contratos en formación e de aprendizaxe, que amplía as bonificacións á contratación, incluindo a contratación eventual e a tempo parcial, polo tanto, subvención á precariedade. Centralízase o sistema que vai depender do Ministerio, que manexará o Ficheiro Estatal de Garantías Xuvenís, Garantías de Miseria Xuvenís, se debería de chamar, de obrigada inscripción para o beneficiario. Constitúe unha auténtica invasión das competencias en materia de políticas activas de emprego, que se establece coa creación dunha comisión delegada de seguimiento e avaliación a nivel estatal, na que non se contempla a participación das organizacións empresariais e sindicais máis representativas.
representativas. É alarmante o cinismo do Real Decreto Lei cando fala dos incentivos a contratación indefinida, xa que en realidade trátase dunha contratación de duración mínima 6 meses. O mellor é unha contratación para cubrir as vacacións, o mellor hasta a propia administración lle interesa que empecen a darse máis modalidades de contratación precaria, porque ao final é a que tamén utiliza a propia administración. No ano 2013, o 22,7% das persoas asalariadas galegas tiñan un contrato temporal, o 22,7% no ano 2013, o 23,4% no ano 2014. Ese é o resultado da súa política. Pero o problema non é só que se mede únicamente o traballo temporal, senón que o 36% destes contratos temporais teñen unha duración inferior a 6 meses. Durante o ano 2014, cada persoa con contrato temporal asinou unha media de 4,1 contratos, o que demostra a alta rotación e a precariedade do emprego que se está a crear coas súas bonificacións. Ademais das bonificacións aos contratos de formación e aprendizaxe, agora tamén vai ser bonificada a formación obrigatoria que tiñan que dar as empresas que contrataban a rapaces e rapazas, mozos e mozas en formación. Non era precisamente a subvención ao contrato de formación para que deran a formación. Ahora tamén se lle subvenciona a formación. Dende logo é unha indecencia o reparto de cartos que fan vostedes entre os seus amigos, que non sirven para crear emprego, senón para crear máis precariedade e máis emigración. O contrato en prácticas tamén, ese maravilloso contrato en prácticas, tamén se vai ver aumentada a súa bonificación ata chegar ao 100%, máis fomento da contratación precaria temporal. Deixe a mocedade as persoas desempregadas máis das ETTs e das axencias de colocación. O Estado español, os cadros de personal dos servicios públicos de emprego por cada 1000 persoas desempregadas son os máis baixos de Europa, a metade que en Portugal e 10 veces menos que en Reino Unido. Este plan 2014-2020 susténtase na subvención ás empresas en unha formación dual carente de compromisos de contratación por parte das empresas beneficiarias, que na maioría dos casos son grandes empresas, xa que este tipo de axudas non son útiles para a pequena e a mediana empresa, que é a maioría das empresas do noso país. O goberno, tanto estatal como galego, apostan pola precarización da mocedade como man de obra barata para dar impulso á recuperación económica, sin contemplar ninguna medida para os maiores de 45 anos, que ademais mayoritariamente están nunha situación de paro de longa duración, subsistindo con axudas sociais e sen esperanzas de futuras contratacións. E agora nos veñen con unha axuda de 427 euros ás persoas que teñen responsabilidades familiares, que levan en desemprego máis de 2 anos, que moitas perderon a súa vivenda, que están nunha situación de desesperación, e vostedes lle din que vayan a facer cursiños que lle van a dar 400 euros, pero nos están tomando pelo. Realmente nos están tomando o pelo. Porque isto non vale nin de propaganda electoral, isto é un insulto á intelixencia dos galegos e das galegas e un insulto á clase traballadora galega. Seguen a aumentar o desemprego de longa duración. No ano 2014 incrementouse en un 9,7% as persoas que levan máis de 2 anos sin traballar. En contraste, dende o ano 2010 as persoas beneficiarias de prestación diminuíron. No ano 2014 apenas se cubre o 52,4% das persoas desempregadas, mentras que no ano 2010 chegaba o 66%. Falamos concretamente do Programa Extraordinario de Activación para o Emprego en Galicia. Podemos destacar, ademais, que de fomentar esas medidas do Real Decreto, porase en marcha un programa de activación de competencias juvenís aplicadas ao microemprendemento, cando o noso país o que necesita é sair do minifundismo empresarial. E cando está demostrado que estas iniciativas, na súa maioría, non chegan a superar os 6 meses de vida. Os datos desmenten a eficacia destas medidas para fomentar o emprego ou antoemprego. No 2014 hubo 13.000 autónomos menos que en 2013. É hora de mudar as políticas de emprego e establecer as condicións que faciliten a implantación de empresas con alto valor engadido, que fomenten un investimento en I+D+I e non a contratación precaria. Deixe o resto para a segunda parte da intervención,
pero debería o Partido Popular de sentir auténtica vergoña pola falta de respeto que supón presentarnos esto os galegos e as galegas e presentar esto a clase traballadora. Nada máis, muchas gracias. Gracias, señora Martínez. Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, señora Prado.